O prezo do polvo de novo á alza. Porén, nalgúnas feiras aínda é posible atopalo por 10 euros. Unha diferenza que asumen as propias polveiras. Pero veránse na obriga de cambialo se segue a subir? Luxo de ración. Hoxe no termómetro. 12:39 minutos do mediodía, recta final do noso termómetro de hoxe. Os xa saben que empezamos un poquinho antes e remataremos tamén en torno a 1 do mediodía, que comezará esa retransmisión aquí na Televisión de Galicia, como cada ano, da entrega das medallas. Pero nos continuamos nun ratiño, vemos por onde vai, por certo, a nosa cunca de hoxe. E agora ímonos ata Monforte para preguntarlles aí as polveiras, Alba, como fan para non repercutir en nos consumidores o prezo alza do polvo, non? Pois, compañeiros, aquí estou en Monforte con Ascensión. Ela é unha polveira pois que leva máis de 7 anos aguantando ese prezo do polvo a 10 euros. Ascensión, estás facendo un esforzo enorme, non? Moi grande, cariño, moi grande, porque isto non se aguanta. Aceite, propano, isto mantén uns gastos terribles. Despois preparalo, lavalo, dá o seu traballo. E despois que non ter xente que enchupique, entonces tens que arreglarte como podes. Claro, hai moitos custos detrás do polvo, pero ti, a pesar deso, aguantas aquí a 10 euros. Aguanto malamente. Hoxe ganar pouco, hoxe ganar moi pouco, pero bueno, a ver se nos baixan un pouquiño, que ahora dicen que, que pescaron moi ben, que deron bons resultados. O remitente ainda non chegou a nós, pero bueno, esperemos que ao largo deste mes aliviemos algo. Dicía eu antes, levas case 7 anos cobrando a 10 euros, claro, ti queres premiar os teus clientes. E non hai máis. Hai clientes aquí de 40 anos que están comigo, entonces, pues mira, hai que mimalos algo. Recompensalo. Ningún euriño podes subir aí, protestan ou que? Protestan, sí. Protestan. Bueno, a ver, as primeiras veces protestarían, despois xa se acostumbran. Pero bueno, o pulpo hoxe está carísimo, carísimo. Entonces pasamos un inverno terrible, porque encima que se vende pouco, estuvo un precio, tuvémolo moi alto, moi alto. Que vai pasar se sigue subindo? Aguantarás ou terás que subirlle un poquinho? Bueno, esperemos que no verán non suba. Despois no inverno xa miraremos a ver como facemos. Home, que no verán feiras, festas, Galicia, non se entende eso sen polvo. Ya. Mira, ven xente de fora e dice, pero como, a 10? Pero será un pulpo, pero a xente, ponse... A 10 como unhas cuantas, escucha, neste contorno, vete por aí, para o Listerio por aí, ou para a zona de Lugo por aí, xa, está moito máis caro, Está a 13, a 14, e que as pulperías a 15... Pois nada, vai picando aí unha ración, moitas gracias a Ascensión, porque... A feira, cariño, hai que mantenela, que nos dá moito pan. E que vivan as polveiras, e que viva Galicia e as feiras, compañeiros, xa vedes que aquí en Monforte o polvo mantén o seu precio e sabedes tamén o que mantén, co teu permiso, o sabor. Pero preparvos agora un pinchito agradado. Alcalde, carrego os lavabos. Que morro, non, compañeira? Que maravilla aí con Ascensión. Bueno, hai un biquiño moi grande para as dúas, que